O rato engaiolado. Ola, amigos. Hoxe traio entre as mans toda unha sorpresa vivente. Ven de dormir a sesta e agora estáse a espreguizar. Notades como se move? Quere asomar como sexa e debo andar con ollo se non quero perdelo. Vou abrir un pouco as mans para que o poidades ver. Aí o tedes. Un rato pequeniño e branco con gañas de xogar. A verse acariñando un pouco, vai e se tranquiliza. Pois non, sei que ten o día inquedo, como se cheirase a gato. Menos mal que está da miña man e aquí non corre ningún perigo. Nin os que lle teñen medo aos ratos tampouco, porque o meu garda un segredo que agora vos vou desvelar. En realidade, Pérez, o meu rato, non é tal. Senón só un xoguete dos que venden nas tendas. Leva, por aquí detrás, unha abertura pola que tedes que meter un dedo, calquera destes dous vale, para así dardes forma e corpo ao rato. Logo, empuxando co dedo cara arriba, o rato semellará moverse, cobrando vida á ilusión se o cubrides con esta outra man de que tedes un rato vivo. E esta era a auténtica sorpresa, a mesma que de seguro van levar os vosos amigos. Agora o truco está nas vosas mans.